Bo día a todos, nada, pues, nos congratula evidentemente poderose coñecer de primeira man esta nova aula, felicitar o IES Laura Olmo porque quen foi de presentar un proxecto, de tramitalo e conseguir un proxecto, e agradecer enormemente pues, a canalización destes fondos para poder dotar aos centros de millores ferramentas e adecualas ás novas tecnoloxías e a nova realidade, neste caso da automoción, que a nada se nos escapa que isto está mudando e mudando a pasos moi rápido. Por lo tanto, con isto conseguimos pues, un objetivo moi claro, ter millores ferramentas para formar millores alumnos e ter millores profesionais no futuro. Dende a Xunta de Galicia, pois, evidentemente, a aposta pola FP, pola formación profesional é clara, ten unhas altísimas tasas de empregabilidade, en torno ao 90 e pico por cento no caso da FP en modalidade dual, e, por tanto, é unha vía clara e decidida para ter uns profesionais que necesita moitos sectores agora mesmo e ter unha salida laboral digna e moi evidente para os alumnos que hoxe son e mañá serán futuros traballadores. Felicitar